A piques de cumprirse 80 anos o naufraxio do Cartagena, no que perderon a vida os 21 tripulantes, a Confraría de Carreira Aguiño conmemorará esta efeméride cunha serie de actos en homenaxe aos falecidos, todos eles veciños destas dúas parroquias. O Cartagena, cando chegou aos baixos de Rinchador, non se sabe por qué. O mal tempo é unha das circunstancias, e a pouca visibilidade que era de noite, pois é outra das circunstancias. Non se sabe por qué afundeu ali. Que a mala suerte de que non se salvou ninguén. Por iso, hoxe en día, non sabemos a ciencia certa que foi o que realmente pasou. Ese pecio foi encontrado polo Cabalán, un día que o Cabalán era un buzo de Ribera, archiconocido, xa todo o mundo sabe, non fai falta que eu explique. Un día foi ali, porque ali había outros pecios, entonces el dedicábase a desguazar barcos no fondo, entonces foi caer xusto encima do pecio da Cartagena e ve cousas que realmente lle impactaron. Nunca contou nada. Contou que o veu, punto, pelota. Celebraránse o sábado 5 de abril na Casa do Mar de Aguiño, onde a partir das 5 da tarde terá lugar unha serie de charlas a cargo de historiadores que debullarán os detalles deste tráxico suceso. A xornada continuará coa proxección dun documental realizado pola Asociación de Veciños de Carreira e a continuación os participantes desprazaranse ata o porto para realizar unha ofrenda floral no mar. Esta xente que nos vai a deleitar, por así decirlo, cas súas ponencias van a ser xente como Marcial Mouzo, Fernando Patricio, Antonio Luaces e Xosé Iglesias. Teñen moitos conhecimentos de mar e máis de tragedias, entonces van a estar aí falándonos a nós, creo que vai ser moi interesante, como digo. Despois desto, máis ou menos sobre as 7 da tarde, aproximadamente, vamos a facer unha ofrenda floral. Vai a ser aquí no Porto, aquí no Muelle, e vai a vir un padre que se ofreceu, que é o padre Luís, que é unha persoa entrañable tamén, e que quer vir a facer unha ofrenda aquí, e vamos a poñer tamén, ao mesmo tempo da ofrenda, vai a cantar un home que se chama Segundo, que é un patrón e mariñeiro de toda a vida, que vai a cantarnos unha canción, mas ben vai a ser o que é a salve, non? A salve mariñeira. A xornada clausurarase coa inauguración dun mural na confraría e dunha maqueta do barco realizada de xeito artesanal por Luís Crujeiras. Xunto coa confraría e a Asociación de Veciños de Carreira participan na organización a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño e o Club de Xubilados do Mar.